Un convenio para firmar este programa que, como xa dixen ao principio, denomínase Empresa Concepto e que ten como obxectivo fomentar e apoiar o emprendemento dende o eido académico, tendo como meta que esas investigacións podanse plasmar ao final na vida real. Queremos, por lo tanto, de alguma maneira, chegar á sociedade os coñecementos e tamén o traballo dos grupos de investigadores galegos que se sitúan á vanguarda das súas áreas. Este programa, o programa Empresa Concepto, ten como fin dinamizar o traballo destes grupos de investigación de modo que se posibilite a creación dunha empresa de base tecnolóxica. Por elo, o departamento que dirixo investirá 250.000 euros para financiar este proxecto hasta o ano 2012. Gracias a este financiamento e en colaboración coas 3 universidades e co CSIC poderemos dotar aos investigadores dunha serie de recursos que lles permitan poñer en marcha un futuro negocio, unha futura empresa baseado nos resultados da súa investigación. Os beneficiarios disporán do asesoramento de promotores tecnolóxicos que desenvolverán o programa Empresa Concepto en cada un dos grupos de investigación que se constitúan e que contarán cun financiamento para os traballos de consultoría ou calquera outro proceso de avaliación de viabilidade empresarial dos seus proxectos. Minimizamos de algún xeito, e así o entendemos dende a Consellería, os riscos que hai na entrada no mercado laboral, porque será a propia universidade, a través deste programa, quen faga de algunha maneira de plataforma de lanzamento dese novo negocio, desa nova empresa.